Día clave na reconstrución da ponte de Ponternelas. A primeira hora desta mañá comezaron os traballos de instalación das dúas celosías que compoñen a estructura da ponte. Cada unha delas ten 60 metros de longitude, 5 de alto e pesan 95 toneladas. Se están colocando con las dos grúas, una que hay de aquel lado y otra de este, en 3 o 4 fases para salvar el río y montarlas en sitio. Entonces primero se avanzó un poco para adelante, ahora la segunda grúa enganchó la estructura. Vamos a avanzarla hasta que podamos, entonces esta grúa va a enganchar ahí detrás y luego, como un coche en una plaza estrecha, se va a llevar la estructura a sitio. Trátase da operación máis complicada de todo o proceso de recuperación da ponte, uns traballos de alta precisión non exentos de complicacións. Estamos monitorizando continuamente, aí por topografía o que vai baixar o terreno, porque estamos moi perto do río. A estrutura non debería ter problema, porque agora só está sometido ao seu peso propio, logo vai haber unha losa de hormigón, os coches, etc. Pues, as complicaciones, bueno, o que non debería haber, está todo ben estudiado. No arranque desta operación participou a conselleira de Infraestructuras en funcións. Etel Vázquez lembra que se actuou nas cimentacións e na propia fisionomía da ponte ante o estado da anterior. Di que os traballos avanzan ben, marcando a reapertura da vía pro mes de abril. Despois deste hito importante que é o izado e logo todos os traballos que restan, pois a nosa previsión que no mes de abril pois serán tanto o tráfico rodado como o tráfico peonil quede totalmente restituído, como digo, condicionado ás condicións climatolóxicas, pero é a planificación e a previsión que manexamos. Se todo vai segundo o previsto, a reapertura da ponte terá lugar xusto un ano despois do seu peche, cando se detectaran varios danos que provocaran que a calzada cedese. Dende aquela, o tráfico foi desviado pola ponte dos Padriños. Os concellos de Vilanova e Ribadumia, que se unen tamén a través desta vía, contan os días para a posta en servizo da nova infraestructura. Esta situación pois é incómoda. Primeiro hai que dicir que a ponte antigua pois aguantou todo este tránsito durante todos estos meses, ¿no? Segundo, que pois é incómodo porque os veciños e veciñas do Salnés pois xa estábamos habituados precisamente a este vial. Ademais da unión entre Vilanova e Ribadumia, por aquí pasa tamén o tráfico que, por exemplo, ven dende a autovía do Salnés e Meis cara a Vilanova ou Cambados.